visitantes que hoxe nos honran a súa presencia. Estamos moi contentos de termos aquí todas as autoridades que poden ver aquí no escenario do teatro principal. Estradense, demais autoridades e representantes de asociacións e colectivos, señores fillos predilectos da Estrada, don Alfonso Varela e don Olimpio Arca, señora Pregoeira e dona Carmen Fernández Chao, señor seleccionador nacional de fútbol, don Vicente del Bosque González, doctor García Cota, señor secretario xeral da Federación Galega de Fútbol e demais representantes da Federación, señor don Jaime Pazos, señoras e señores, moi bo día e benvidos á celebración desta 38ª edición da Festa do Salmón na Estrada. Quixera, en primeiro lugar, participarles o enorme orgullo que, como estradense e representante do Centro de Iniciativas e Turismo, sinto hoxe por contar coa presencia neste día de tan ilustres visitantes. Unha vez máis, a Festa do Salmón nos congrega na Estrada alrededor do peixe rei do noso Culla, ofrecéndonos ao largo de todos estes días música, palabra, poesía, deporte e, naturalmente, a gastronomía máis selecta. Os meus parabéns á Sociedade Deportiva Río Ulla, na persoa do seu presidente, don Miguel de la Calle, a quen saúdo afectuosamente, polo éxito organizativo e de capturas do concurso internacional de pesca recentemente celebrado. E todo isto porque hai 38 anos un grupillo de estradenses con poucos medios, pero moito amor á súa terra, acertou a organizar unha festa que, co paso do tempo, convertiuse nunha das máis populares e reconocidas de toda Galicia para a riqueza da nosa vida. En canto ao remate o salmón, a celebración do Día das Letras, e despois os peregrinos, e antes o Avelina Valadares, e máis alá, fillos e amigos. Teño que ser sincera. Malia percorrer unha boa parte de Galicia cada semana por mor e grazas ao meu traballo, descoñecía que esta terra de Montes, esta comarca de Tabilós, este concello de Camiños, agochaba tantos tesouros. Tiña razón Alfredo Vicente, que en a orilla de Lulla definía este vasto territorio tan fecundo en producións agrícolas como ocasionando fantasmagorías poéticas. Di que os seus bens, os tesouros da Estrada, só hai que buscalos, que só hai que ter paciencia, saber mirar. Eu fixei nas súas campas, inscritas como se fosen recordos dunha viaxe, nos seus domiños, legado de tempos de millo e de fariña. Busquei, na beira dereita do río Liñares, un manantial de augas minerais medicinais. E, sobre todo, intentei escoitar. Contan que en Santa María de Agar hai un penedo encantado e que por San Xoán aparece unha galiña perseguida por pitos de ouro. Nos avións, a auga que derrama a fonte da Virxe, din que sanda os nenos moi preto do castro de Credéxito, no que, ao parecer, paseaba tamén, según os veciños, unha galiña seguida de pitos de ouro. En San Tomé de Ancorados, no outeiro do castro, agóchase unha trave de ouro e outra de alcatrán. Pero o máis curioso é que os veciños aseguran que entre unha e outra trave camiña devagar unha galiña perseguida por pitos de ouro. Milagreira é a Nosa Señora do Amparo, en Derres, terra de torneiros e sede natural do Monte do Moranqueiro, que, curiosamente, tamén percorre caprichosa e súa vista dos nativos unha galiña seguida de pitos de ouro. En San Xurxo de Cereixo, din que os veciños que na Celera da Figueira, onde ao pregueiro do Pego Negro, había un encanto. E nela, en ocasións, aparecíase tamén unha galiña perseguida por pitos de ouro. No castro de Barbude viviu hai séculos un home moi grande con longuísimas barbas. Supónse que de ali vem o seu nome. A mañanciña de San Xoán, antes de raiar o sol, saben o que aparece? Pois unha galiña e os seus pitos de ouro. Ten que ser a mesma galiña que parte de San Miguel do Castro ou que albisca San Miguel de Barcala desde a casa do Frade, a que viron todos os veciños, xeración tras xeración. A mesma galiña que segue viva en case todas as parroquias da Estrada. Despois deste magnífico pregón,
Poñemos da pregoeira, na tradición na estrada do 28 anos despois, ese salmón de ouro que Carmen Chalao, estamos en turismo, de Renacimiento Negro, nació por la paz. Un ponte que siempre decir Dios de nuestros hermanos. Muchas gracias, Carmen, por todo el trabajo que haces. Autoridades, queridos amigos, en primer lugar quiero daros las gracias por este recibimiento extraordinario, lleno de afecto y de simpatía. Mirad, esta distinción que recojo a título individual es un reconocimiento sin ninguna duda a nuestro fútbol y a nuestros futbolistas. Y me explico, al fútbol porque yo creo que es un fenómeno social de primer orden que nadie puede estar en contra de él, y más después del éxito de Sudáfrica. Yo creo que todo el país se volcó con nosotros y el fútbol ha salido reforzado. No siempre ha sido así, ¿verdad? No siempre ha gozado de todas las simpatías, y de todas aquellas personas que estamos tantos años alrededor del fútbol nos alegramos profundamente de que esto sea así, que el fútbol sea considerado pues como un deporte, no solo como un espectáculo, sino como un deporte que hace su bien a la sociedad. Y también muy contento porque en el fondo los verdaderos protagonistas de esta historia, de la historia de la selección y de ese éxito, han sido nuestros jugadores. Y yo estoy contento porque ellos han sido unos auténticos campeones en el campo, y han sido campeones fuera del campo, que es muy importante también, sobre todo para toda la gente joven nuestra, toda la gente que les considera como modelos a nuestros futbolistas, y de lo que debemos de presumir. Y yo presumo enormemente de unos jugadores que creo que son de una talla humana tan buena como, o mejor, que la talla futbolística que han demostrado. Y también, como no quiero dejar pasar pues, también el agradecimiento y también el mérito que tienen toda la gente, todo el equipo, porque la selección allí no solo fueron los 23 jugadores, sino un equipo que estaba detrás, un equipo que también vosotros os tenéis que sentir orgullosos, porque al fin y al cabo es un hombre de aquí de la tierra, que es Juan García Cota, que Xoallería Fondevila. Se queres sorprender cun bo agasallo en ouro ou prata, en Xoallería Fondevila somos especialistas. Xoallería Fondevila. Garantía, calidade e bo servizo coa experiencia de máis de 50 anos. Tamén temos as mellores marcas en reloxería. Xoallería Fondevila, Praza de Galicia, número 15, a Estrada.